Así nos chamamos. E así somos. O resultado dunha violación, dun cruce antinatura entre un deus saído, travestido en touro, e unha pija con ganas de marcha. Europa naceu da dor, por iso a exporta a todo o mundo. É un xenio depredador, arrogante, cruel, intelixente, que se alimenta dos golpes, da desconfianza, da sospeita. E si, a gran casa común creada para superar o horror da guerra, o odio entre as nacións, non é máis que unha supresión de fronteiras para o enriquecimento e o negocio sen límites dunha tropa de gánsters sen escrúpulos, mentirosos compulsivos educados nas mellores universidades para someter os máis febles disparando democracia. Pero Europa tamén podería ser un xogo no que os participantes se chamasen entre sí Francia, Alemaña, Italia, España ou Reino Unido para agochar os nomes propios que se ocultan detrás da máis grande estafa xa máis contada. Como vulgares ladróns interpretando unha escena de Reservoir Dogs na que en vez de coñecerse por cores se coñecen por países. Reservoir Dogs conta a historia duns atracadores que van cometer un roubo no que algo sae mal e os que poden foxen para irse reunir a un almacén abandonado onde se botan as culpas do desastre uns aos outros. Ese almacén é a Eurozona, un anaco de Europa coa mesma moeda e onde a democracia como sistema de toma de decisións se fai innecesaria. Os atracadores son a elite dirixente. A Unión Europea, o botín a repartir. A política monetaria é o plan que funcionou á perfección ata que a crise fixo saltar as alarmas. E nós, simplemente, queremos xogar a cambiar a historia. Por que non?